que o que están a facer e logo xe do que explicitan na súa exposición é justamente, pois digamos que transversalmente mudar a realidade social e política do noso país. Por tanto, digamos que vostedes están a cometer unha auténtica fraude democrática impedindo que este debate que hoxe estamos a dar aquí seña dado justamente con a tranquilidade que merece e, sobre todo, con sosiego que merece as mudanzas que vostedes están a incorporar en multitude de normas das que despois pasaremos a falar. E, efectivamente, vostedes falan de que incorporan, señora conselleira, mudanzas de tipo tributario e organizativo, pero seguro que vostede coincide conmigo que, por exemplo, o contido da disposición adicional quinta, o que ten a ver xustamente nada máis e nada menos que con ese agasallo que o Partido Popular falle a unha das concesionarias da autovía da Costa da Morte, estou certa que vostede coincidirá conmigo que eso técnicamente non é unha mellora organizativa. Eso é moito máis do que despois imos a falar, porque seguramente vai ter unhas consecuencias que son indesexables para o noso país e seguramente que indesexables para os cidadás e as cidadás que sufren as consecuencias de esta crise, que é unha auténtica estafa, pero que ven como alegremente no día de hoxe vostedes, con, insisto, con unha enorme alegría, van a regalar o dinero público ás empresas amigas. Estará de acordo conmigo en que isto non é unha medida organizativa ni unha medida tributaria. É un auténtico escándalo á cidadanía deste país. É un desas múltiples formas de saqueo que emprende o Partido Popular frente ao público. Pero dicía tamén que seguramente moitas das materias que tratan nesta norma ou neste proxecto efectivamente nada teñen que ver con esas razóns tributarias ou organizativas das que buscan o amparo, digamos, formal. Porque, insisto, están a falar de un elenco de normas longuísimo que afecta a máis de 15 ou 16 normas do conxunto do país. Prácticamente atacan todas e cada unha das cuestións centrais de Galicia, pues, subvencións, patrimonio, xogos, lei de emerxencias, a recente lei de racionalización do gasto público, recentemente aprobada, xa están mudando en dúas normas, da que despois tamén falaremos, de calidade administrativa e o goberno, tamén mudan esta lei recentemente aprobada, turismo, urbanismo, cámaras de comercio, comercio en minas, servicios sociais, suma e sigue, señora conselleira. É unha indecencia absoluta que, insisto, pola porta de atrás, hoxe correndo, esteamos mudando a realidade do país en cuestións que son absolutamente centrais, sin lugar a dúbidas, para Galicia. Pero, efectivamente, a súa proposta trae, digamos que formalmente, dúas partes, unha parte que ten a ver con as normas tributarias e outra parte que formalmente ten a ver con as razóns organizativas. Non? Bueno, non imos insistir moito máis no que atinxe aos tributos definidos polo Partido Popular, pero sí que non me podo esquecer nin deixar de dicir que efectivamente o catón ideolóxico do Partido Popular esbózase nesta norma. E digo catón ideolóxico no que ten a ver con esa doutrina do Opus Dei que vostedes queren incorporar novamente a través da política tributaria do noso país. E por qué? Bueno, pues efectivamente vostedes a modo de cheque de rei que tanto criticaron co señor Zapatero, agora voltan a emprender unha política de bonificacións que é desastrosa para o noso país no que atinxe, ou mesmo pretenden vostedes facernos creer que van a arranxar a gravedade do problema demográfico de Galicia pois con esas bonificacións que incorporan por importe de 1.200 a 2.400 euros, conselleira. Eu sei que vostede sabe como a mí que ninguna persoa vai a decidirse a ter fillos a razón de esas bonificacións que vostedes, a modo de cheque bebé, incorporan nesta proposta. Pero non solamente iso, que falando nestes días nas múltiples entrevistas que temos cos colectivos sociais de Galicia, entre eles os representantes das familias numerosas, nos dicían algo que é fundamental, e dicían o Partido Popular ten un problema sustancial e é que confunde a política social coa política de protección á familia, e nos dicían alto e claro
que o máis grave de Galicia é que non había política de protección á familia. E mesmo nos dicían isto que vostedes están a facer, que vostedes creen que incorporar esta bonificación no IRPF a xente vai ter máis fillos ou mesmo van axudar as familias que non só que non cheguen a final de mes, e que teñen problemas severos en moitos casos para poder dar cumplimento ás necesidades vitais da súa familia. Por tanto, unha política desastrosa. E nos dicían eles, como é posible que, por exemplo, nos produtos de primeira necesidade, fíxese, as familias numerosas, señora conselleira, ou representantes, que seguro que non son do marxismo-leninismo, seguramente non, pero nos decían, como é posible que un goberno do Partido Popular pues, non tenga sensibilidade de incorporar ou mudar, por exemplo, o IBE nos produtos básicos, os cueiros dos nenos ou das nenas, ou nos alimentos de primeira necesidade. Isto é unha das reflexións que nos fai un colectivo deste país e que nos fixo pois, hai escasamente un mes. Sen embargo, lonxe de facer eso, vostedes incorporan a modo de maquillaxe pois, esta proposta fracaso da política do Partido Popular. Pero non solamente nos sinalamos esta cuestión como catón reaccionario do Partido Popular, no que incorporan como sinónimo a figura do descendente a figura do nascituros. Por eso falo, señora conselleira, de que o catón do Opus Dei se incorpora nas normas tributarias do noso país. É unha indecencia, señora conselleira. É unha indecencia que deixen tirados na rúa nenos e nenas neste país que non haxa axuda de ningún tipo e de cobertura legal e incorporen o mesmo estatus xurídico a un ser humano que será ser humano si chega pues, a separarse efectivamente do claustro materno, como sabe vostedes, segundo da o Código Civil. Mas unha indecencia. Insisto, catón de Opus Dei e petición da red madre deste país. É a súa política. Pero non solamente eso, é que tamén nunha senda desastrosa continúan con unha bonificación nas familias, na política de vivenda que nada ten que ver coas necesidades deste país. O que precisan as familias, as persoas neste país é unha lei de segunda oportunidade. O que é unha indecencia, señora conselleira, é que podan quebrar as empresas e lle deamos todo tipo de recursos públicos, pero non lle deamos unha lei para non teñamos unha lei como temos instado aquí no Congreso dos Deputados de segunda oportunidade para recuperar, para rescatar a esas familias que son víctimas da crise. Vostedes, cos de arriba, absolutamente xenerosos. Cos de abaixo, aplástanlle a cabeza. O que están a facer con esta norma. Pero ademais de todo eso, de non servir para nada e de realmente non aloxarse das necesidades deste país, non emprende nin siquiera unha política tributaria que teña a ver coa realidade da vivenda de noso país. Por exemplo, non teñen ninguna política activa para que as persoas novas de Galicia se podan emancipar para que podan acadar unha vivenda en réxime de aluguer, pero non solamente para as persoas novas, é que as persoas maiores en Galicia no que atinxe un dereito fundamental como é a vivenda, están a pasar realmente mal. E aquí hai medidas e propostas políticas tributarias que poderían mudar esa realidade que, por suposto, vostedes, como non podía ser de outro xeito, efectivamente, desbotan. No que atinxe o resto dos tributos, como saben, non os compartimos. Non compartimos a creación do ICAM, non compartimos que actividades extractivas altamente contaminantes como as pizarreiras, áridos e demais non sean tidos en conta. Volvemos a facer a mesma pregunta, é dicir, que sucede? Que a extracción de pizarra non é altamente perigosa e contaminante, señora conselleira. Que sucede? Que a extracción de áridos non é perigosa e contaminante para ser suxeito desta norma. Dende logo, está claro que nesta redacción desa proposta tributaria que vostedes fan están atendendo a intereses específicos de alguna comarca importante deste país vencellada directamente a pizarra. Supoño que tamén amigos e empresarios do Partido Popular. Pero non compartimos, ademais, respecto deste campo, outras propostas que fan no que atinxe a contaminación atmosférica, como ve nas nosas enmendas, e instamos a que se incremente máis, digamos, que pois a presión fiscal sobre o mesmo, e mesmo tamén respecto da lei de contaminación atmosférica, non entendemos por que vostede permite que se lle prive da capacidade de inspección e xestión deste tributo, señora conselleira, que non o podemos entender. Ou mesmo tamén por que se lle retira competencia para que a Comisión Galega de Medio Ambiente explique
expida o informe que viña facendo, e que non o podemos comprender, sinceramente. E tampouco compartimos, além do fondo da cuestión, que combatimos a Lei de Aguas de Galicia, non compartimos que se privaticen os recursos naturais, que ademais, como saben, as consecuencias das privatizacións da agua, fundamentalmente, xa son visibles en moitos lugares, por exemplo, en París, que están rescatando o servicio de augas que foi privatizado porque causa pobreza na poboación. Pero, além de iso, señora conselleira, respecto a esa proposta que fan de consumos involuntarios que vostedes solamente están dispostos a bonificar no caso de que señan 5 veces por enriba da facturación normal, nos entendemos que cando haxa unha factura que implique a factura ordinaria, sin razón aparente, debe ser aí onde xa se aplique esa bonificación que vostedes pretenden. Pero non solamente eso, como xa lle dixemos, non somos non podemos entender, ¿no?, esa vocación que teñen de seguir de permitir con esta norma que as empresas que están afectas a un concurso de acreedores sin máis podan seguir sendo receptoras de subvencións. Volvo a facer a mesma pregunta que non responde ninguén do Partido Popular, e fago unha pregunta clara: no caso de que os concursos de acreedores señan declarados culpables, van a ter dereito a recibir subvención, señora conselleira? A mí preocupa-me isto, porque me parece gravísimo. Me parece gravísimo tanto como é que falar de responsabilidade penal. Pregúntome máis: unha empresa que estafou o noso país, que se chama Pescanova, outro dos amigos ínclitos de Feijó, ¿no?, Manolito, o de Bouzas, pois os amigos, esa familia de amigos de Feijó, vai, despois de a estafa que cometeu no noso país, que imos pagarnos máis de 4.000 millóns de euros, pode ser receptora de subvencións no noso país? Eu fago esta pregunta, mesmo cando sean declarados concursos culpables, e que non é casual, señora conselleira, e eu sei perfectamente o que están a facer con esta proposta. Non compartimos o modelo Eurovegas, con esas salas adicionais na Lei de Xogo. Ese é o modelo de ocio, como dixo o señor, efectivamente, Rueda, e mesmo semella que do Partido Popular. Non compartimos a proposta que fan na Lei de Comercio Interior de Galicia, e exiximos nas nosas enmendas o mantemento íntegro da redacción de artigos enteros, tal e como estaba explicitado na propia norma. Nin compartimos, e por iso pedimos nas nosas enmendas a supresión íntegra do capítulo 12 da mesma, pola incorporación desa auténtica soga que son as políticas do déficit cero, ou mesmo tamén esas políticas da Unión Europea, do sistema euro, que justamente son, digamos, que a causa ou a razón ou a dor non necesario para seguir esganando a todas as poboacións, e, portanto, claro que pedimos a supresión das mesmas. E non compartimos en absoluto o que ten a ver con o artigo 85, que, como saben, o transporte escolar, importantísimo en Galicia, vai estar suxeito, unha vez máis, a ese eufemismo chamado racionalización, que vai acabar sendo suprimido para os lugares do noso país, fundamentalmente zonas rurais, nas que xa sabemos que o transporte escolar non solamente non é rentable, senón que, efectivamente, claro que non dá beneficios. Nin compartimos, señora conselleira, pois esa Axencia Galega de Servicios Sociais, que ademais en tempada electoral condona o 50% das débedas aos concellos de Galicia. Nin compartimos o que ten a ver con xustamente o patrimonio de Galaria. Nos gustaría que desaparecera Galaria, nos gustaría que dunha vez por todas pase isto ás mans públicas. E tamén, efectivamente, non entendemos do silencio negativo en dúas normas, doctrina Opus Dei do Partido Popular. Por que o silencio opera como negativo no caso do rexistro de parellas de feito, que se me explicite, por favor, obrigando as persoas a ter que acudir aos tribunais con unha lei de taxas que incorporou o Partido Popular para defender os seus dereitos? E mesmo tampouco compartimos que no caso de unha prestación de dependencia tamén aquí opere o silencio negativo. E remato como empecé, efectivamente, a disposición adicional quinta, ese agasallo a unha empresa vencellada ao Partido Popular, vai a dar máis que un disgusto, señora conselleira. Estamos completamente certos. Non existen as resolucións parciais. É un auténtico escándalo o que vostedes hoxe van a formalizar nesta Cámara. E aínda están a tempo de mudar as súas políticas. Aínda están a tempo de poder votar ou cambiar a realidade respecto desta disposición adicional quinta, que mesmo tivo que ser maquillada a través dos servicios de letrados deste Parlamento. Nada máis, e moitas grazas, e votaremos en contra.